tus miradas y tus labios. Gracias, señoras, señores. Gracias, gracias. Son as 6:30 da tarde, como cada tarde estamos cocinando en directo na televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Sí, unha Voltas co Prato moi especial. Por qué? Porque temos libro, non? Porque volvo eu. Por eso é especial, non, é broma. Unha Voltas co Prato moi bonito, porque temos un libro novo, porque rematei as miñas vacacións, hai que vir a traballar, pero unha Voltas co Prato espectacular, porque os que estades na casa sempre nos estades vendo. E hoxe vimos unha super proposta cos nosos cociñeiros, vou nos chamar, porque quero falar con eles, que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles, por favor. Que non me... Amigo. Moi ben, moi Que ben. ganas tiñamos de verte, caramba. Estás ben, Estás moreno, cara. Entrada xa me están pejando, é increíble, é increíble. Bueno, non o dixen antes, pero seguídenos en a Voltas co Prato aí nas nosas redes sociais, por favor, @voltascoprato, porque aí temos todas as receitas como están neste libro maravilloso que xa está nas librerías. Podedes pedilo, podedes chamar, encargalo, o que queirades, incluso tamén na propia página da editorial de Galaxia, podedes encargar o libro e mándanvolo a casa. Pero, eu hoxe, xa que estou aquí, cheguei e dixen, xa que teño aquí o libro, vou ler. Bueno. Vou ler por primeira vez na miña vida e vou vos ler as descripcións que di dos nosos cociñeiros, o libro. Bueno, Hoxe temos connosco na Voltas co Prato a Xulio Mato, Saídres, 1975, ano da República. Noutronte. Fillo de Elisa e Joaquín, emigrantes galegos en Euskadi, e papá de Elisa e Noela, grazas a Belén. Con permiso de todos eles, vive para a cociña e leva case 30 anos entre potas e tixoles. Moi ben, Moi ben. Moi ben. Moi ben leído. Moi ben. E agora imos ler o que pon o libro da Voltas co Prato de Begoña Vázquez, que di... Begoña Vázquez! Que tolo estás? Riós! Cambiou o tono, 1986. Incombustible nai de Artai. Agricultora e valedora dos cultivos en desuso, goberna as súas cociñas cun delicado equilibrio entre técnica e tolemia. Confirmamos. Que se traducen neses pratos fantasía que sempre nos deixan coa boca aberta. Moi ben. Moi ben, Como? Que dúas definicións Que ganas todo, máis bonitas para os nosos cociñeiros. Bueno, dito isto, que toca cociñar neste Voltas co Prato, así que, señoras, señores, imos ver que nos trae Olga de Soutomaior. Eu son Olga de Soutomaior e veño ao programa de Voltas co Prato. Gústame o marisco, estou, tomando boi, que é un produto do que me gusta, comino a plancha, comino cocido, pero gustaríame que me dixeran outras maneiras de preparalo. Un bocata, un salpicón, algo distinto ao que estou acostumbrada. E saludo, pois, a todos os oyentes do programa. Moi ben. Mira. Bois. Olga de Soutomaior, que nos pedía bois e que saudaba a todos os ointes do programa. Claro. Aos ointes e aos que nos ven tamén. Sí, tamén, claro. No, ela falou dos A ointes. todos. Bueno, ela, ao mellor é só para os que nos escoitan. Claro. Que pode ser. Bueno, Olga que nos dicía que quería boi, que é algo que nos gusta moito, ademais, porque o boi, todos os días queremos comer boi, se poderá. Ver faladorísimo, Sí. Veña, que temos que Xulio cociñar. Mato, a ver, que vas facer? Está pesadísimo. Eu vou facer unha ensaladilla de boi de mar para meter dentro dun brioche. Para. Vas escarallar un boi no brioche. No. Voulle dar un valor engadido. A ensaladilla e ao brioche, grazas ao boi de mar. Begoña, que tens que dicir disto? Eu xa... Tú non sabes o que vin estes días, Bueno, pois Begoña, entón, sorpréndenos que a túa receita, a ver que vai ser. Mira, vou facer uns fideos caldosos con boi. Vale, unha sopa. vou a dar uns toquiños. Tú se queres sopa. Vou a dar así uns pequenos truquiños para poder facer os fideos. Estamos finos hoxe, Mira, mellor imos cociñar, vale? Sí, vos veña, parece ben. tira pala. Señoras, señores, cociñamos boi de mar, no Voltas co Prato, marchamos, por desgracia, con Xulio Mato, veña, imos aló. Ai, que ganas tiñas, ai, Dios mío. Eu era como pensei que non cando iban antes a Argentina e dicía, este non volve. Xa pensei que non volvía a verlo, de Bueno, verdad. Cañotas, toma boa nota. Vale. Isto, vale? Mira, A ver. o primeiro que temos é un boi. Que eu xa empecé a limpar un pouco porque é algo que é lioso, vale? limpar o boi. Claro, podemos utilizar un cascanoces ou senón un martiño destes dándolle golpiños con cuidado, continuo, vale? Para non rompelo. Cando vale? escoitas escachar xa paras. Claro. Entón intentamos sacar a carne o máis enteira posible, ves? Vale, isto é importante porque
moitas veces non sabemos abrir ben o marisco. Eso é, mira. Moitas veces que mira, ves? escarallamos, entón... Claro, entón agora temos aquí, como ves, a carne enteira. Sí, sí. E por dentro ten unha ternilla. Entón, Sí. para sacarlo enteiro, apertamos un pouco, que nos queda a ternilla limpa. Correcto. E a carne, vale? Eu de pequeno tiñalle medo a esas ternillas porque pensaba que cortaban. Sí, home. Dábamos así un pouco de, a ver se me vai cortar. Eso é como un plástico. Sí, sí, E sí. de todas formas, Que? facías unhas cousas moi raras de Xa pequeno, sei, non? xa sei, non era así. Bueno, ves, mira, aquí, tirando tamén, sale todo de dentro da uña. Está cocido. Ves? Claro, Está está bo. cocido, sí, este está cocido. Está feito xa. Está feito, pero non toques, que despois non me chega. No, hai que- Que é cativo. É que hai que... A ver... Collicho o trozo máis grande, lo pon. Volver de vacacións, a non probar moi. Home, claro. Bueno, dalle, veña. Porque o primeiro día mañá xa non comer nada, Mira, tiramos con cuidado, mismo sacamos e tal, entón quédanos dentro. Está rico, Eu sempre lle tento dar contra a parte máis delgada, vale? Así, vale. así machacaríamolo, así rompemos sin ermagar demasiado. Porque racha mellor se lle das pola No, parte máis... porque se lle damos pola plana temos menos superficie, menos distancia, entón podemos machacar unha concha ca outra. Vale. Esto mismo, rompemos así un pouco, se non sale enteiro, pues rompémolo aquí. Pero isto vale para todo, quero dicir, boi, nécora, Claro. caranguexo, calquera cousa, non? Calquera cousa. Vale. Que estén cocidos, claro. Que este cocido, claro. Todo mismo, apretamos outra vez, intentamos sacar todo enteiro, ves? E nos Hola. que sale por dentro da uña. Que guai. Entón, isto retiramos e agora vamos ca pata grande. Por eso tiña xa un pouco aberto, porque queiras que non, isto é un pouco engorroso. Mira como se damos sai. con cuidado... Guai, ten moito... Hola. Bueno, vamos moitísima a dar outra carne. vez. Ves? Se damos así, podemos machacar. Entonces, dámosle aí. Pola parte delgadiña, sempre. Eso é. Entón, inda que nos entre aí algunha cuncha, como ves, podemos Moi ben. sacar, Sabe todo. sacámoslo enteiro. Bueno, a xente da casa que nos chame, por favor, 664-483-419 é o teléfono da Voltas co Prato, que podedes chamar. Para qué? Para encargar o libro? Non! Aí non podedes encargar o libro. Na páxina de Galaxia, máis nas librerías, sí. Pero aí podedes falar con nós e, por suposto, como sempre, gañar que, Xuli? Pois 50 euros dunha vez. Claro, 50 euros dunha vez ou 50 doutra no Voltas co Prato da televisión con máis bois do mundo mundial. É así. Como Bois de mar, viñeche moi fino, Vamos a deixar a Xulio Mato aquí debullando o seu boi e marchamos con Begoña. Tamén lle vou dar... Oi, que tropezo. Vou che dar tamén a ti. Ven aquí, ven aquí, ven aquí. Abra... Mola porque abrazas en janas tamén, Que te queres que te manche? Mancho tú. No. Dicho uns puñeteceños así por detrás. Antes pegáchesme. Bueno, veña, contame, Dago, porque ti vas facer uns fideos que isto... Atención. Mira, eu teño un refogado aquí espectacular. Vale? Que leva? Entonces, o primeiro é ter unha boa... Para fazer estes fideos, o primeiro é ter unha boa bresa de verduras. Un pouquiño de allo, vale? Un pouquiño de aceite de oliva, primeiro refogamos o allo e pois engadimos o resto de verduras. Vale. Vale. Todas a vez, entendo, non? Sí, neste caso sí, porque como non hai nin cabaciña, nin cabaza, nin champiñón, nin nada que poden ser máis blandos, neste caso levo un pouquiño de pimento roxo, pimento verde, cebola e un pouquiño de puerro. Moi ben. Vale. Entón, agora isto aquí, témolo que ir deixando que se faga. Quer dicir, escollistes boi de mar algo potente así vos porque volvía eu ou porque Home, tocaba? claro. Porque che tocaba. Ese que ao mellor, pois, tiñades o... É para que aprendas a abrilos para Navidades. No, eu abrir sei, non abrilos, Sí. Cociñalos non, pero abrilos sí. Cociñalos é ben fácil. Bueno, cociñalos sí, porque cocelos xa está. Non Este ten é un bo moita plato de historia. benvida. Sí? Xa estás contento. Gústame, é un bo prato de benvida, sí. Mira, Sí. un pouquiño de sal para que sube a verdura. Acordaste deso, non? Sí. Acordéime moito de vos, Sí. Sí, por aí adiante acordéime sobre todo polas comidas. Sí, home, claro. Acordéime moito. Dicía eu, ai, que ben o lesto, quen lle dera a Begoña ahora comerlle un bocado deste taco. A mí encantan esos rollos. Oh, Buah. Voy a probar. Estaría Eu encantado. chamolle masters. Masters. Cada vez que vou a un restaurante vou facer un máster. Bueno, pois imos chamar a nosa convidada de hoxe a ver se lle gusta ou non lle gusta o boi. Entendo que sí, por iso pediu que pase, por favor, Olga de Soutomaior. Un aplauso para ela. Hola, Olga. Hola. Que tal? Arrímate aquí a mí, por favor. Moi ben. Como estás? Moi ben. Ben. Sí. Trae o pelo vermello como se fose lume, Ah, que sí. Sí, sí, é lume isto puro. Pero moi ben, quereche moi ben, gústame. Moitas gracias. Imos con Begoña porque che ten unha receita que eu creo que pode estar moi ben. Vente, pégate a nós. Veña, Bego, Como que pode estar moi ben? Benvida. Benvida, ten que estar ben, home. Hombre, Benvida. é máis cociñando unha muller. Pero escoita, evidentemente vai estar bo, o sea, pero eu Hombre. teño que darlle o beneficio da dúbida porque ao mellor a ti non che gusta. Malo será. Malo será. A que vas escoller este. Con este fondo. Vale.
Mira, Con este cañetes. fondo. Non polo boi, con este fondo. Con este fondo. Vamos a aprender cómo vamos a partir este boi Por para... dar voltas. Porque me gusta. Porque tengo que marear primeiro. Mira, vamos de primeiro sacar o que é esta parte. Ajá. E agora, aquí vai ao revés. Voy lenta, pero segura. Así, ves? Movella cebola que se Sí que queima. estás fina, ti, eh? Verdad. Móvelle. Hombre, Begoña. Ves, mira, dámoslle Begoña non. ao revés, vale? Fran, Así. movella, home. Claro, pero viñeche moi traballador, Señor, cañotas. Oye, non me dades nin un día de descanso, Mira, aí. E agora vamos a dar a volta e mira, empuxamos con estes dous dedos, así para arriba, Hola! e xa sale, ves? Aí, ves que ten unha vena, Sí. agora empuxamos aquí un pouquiño, sacamos así para arriba, e limpamos ben estas partes, porque esta parte podemos aproveitar, e eso xa é desfeito, vale? Sacamos isto, ten unhas pielecillas, Oh. remexe. remexe, Fran, que se queima. Vou marchar de vacacións outra vez, Mira, moi fácil, ahora sacamos esta parte, e agora isto, que son os pulmóns, sacamos todo para fora. Isto non se come ya a boca tampouco, así. Vale? Entón, agora o que vamos facer? Vamos dar un corte aí ao medio, e agora en cada, así, facémoslle así, plas, no medio das Pártelo en patiñas. casa. Ah, non, máis. Nas patiñas, claro, porque así quedanos máis sabor, como é pon os fideos. Sí. É para que Pero- para un boi, para facer comida para 6. Pero escoita unha cousa. Que? Eso todo, Sí. ti agora para os fideos despois tens que retiralo, non? No, hai que non se retira nada, Nada. pois chúchalo. Ah, vale. Ah, claro. Así. Claro. E agora damos un golpiño así aquí. Aí. Non te quero manchar. Non deberías, Non pero importa, sei non que te importa entre cero e nada. Así que... Entonces, agora, isto xa está preparado para facer os meus fideos caldosos. Sí, porque o tornei eu. Home, Si é Vou por facer ti, fideos caldosos. si é por ti, está queimado. Caldosito. Vamos a engadir agora o fideo. Aí vai. Ajá, Aí. Un pouquiño de tomate concentrado ajá. e un pouquiño de pimento De tamén pimento. chouriceiro, que lle Moi queda moi ben. ben. Así. Entón, o que vamos facer é deixar que se impregne ben desta salsiña. Normalmente estes fideos cociñanse en 7 minutiños. Sí, sí, están, bueno, pero- están en menos, en 4 ou 5 minutiños están. Pero aquí vamos lle dar un pouquiño máis e vamos los deixar lentiños. Sí, lentos. Para que se cociñen un pouquiño máis lento. Olga, que te parece? Fantástico. Fantástico, non? Estamos os dous un pouco a favor desta Sí, sí, receita, sí. non gustan? Sí. Pois mira, a de Begoña parece que está ben. Imos ver a de Xulio, a ver. Arrímate a don Xulio Mato. Vámonos boa, arriba. benvida. Moitas gracias. Olga, mira, eu vou facer unha ensaladilla primeiro co boi, vale, que xa teño aquí desmigadiño, un poquinho de aguacate Ai, e ovo, aguacate. vale? Sí. E despois vamos a meter nese brioche. Vale, vamos a facer como se fora un sándwich Ajá. de brioche recheo desta ensaladilla que vai, penso que che vai encantar. Bueno, non sei se che gusta o sándwich, se che gusta o aguacate, se che gusta algo. Sí, no, gústame Sí? todo. Olga, teño unha pregunta. Ah. Que che parece que destraje un boi nun sándwich? Non é de estragar nada. Non, estou preguntando a ela, non a ti. Que compromiso, non? Ah? Ah? Mira, non estrajar. Hai que probar o final. Entonces despois podemos Xa, pero opinar. dubidaches. A túa cara foi un pouco de... Xe, que o mellor o boi así... A ver, será unha maneira diferente. No, diferente es. Pois eso é, seguro. entonces vamos a esperar a que termine e o resultado Dámoslle un voto de damoslle, confianza. exactamente, Bueno, vamos sí. a esperar a Moitas gracias. Vale, Moitas vale. gracias a ti non. Vale. Vale, voulle pedir a Olga de Soutomayor que se sente na zona de sufridores, Moi despois ben, chamámoste, vale? sí. Un aplauso Ok. para Olga de Soutomayor que está con nós, con a volta co prato de Televisión de Galicia. Señoras e señores, hoxe cociñamos boi de mar e xa vos anticipo que moito mellor atopalos na pota que na praia ou nos fondos mariños. Polo visto, estes tipos son extremadamente agresivos e non dubiden en empregar a discreción as súas formidables tenaces. Polo día doitan estar entre as rochas ou soterrados na area, pero pola noite saen esfameados dos seus agochos e todo lles presta, sexan moluscos, crustáceos ou mesmo estrelas de mar. E que resulta de toda esta violencia subacuática? Pois un dos nosos mariscos favoritos de carne branca e delicada, un manxar que, por certo, non é dos máis caros, pero sí dos máis solventes. Cando aparecen nas nosas mesas, sempre celebramos, e simplemente cocido xa é memorable. Hoxe complicamos o asunto dándolle un par de voltas, máis ben, e teremos receitas sinxelas e moi aparentes. Probade, e xa nos contaredes, como sempre, en A Voltas co Prato. Por qué? Porque aí están todas as receitas. No libro hai 66, creo que son, se non me equivoco. No libro hai 66, aí están todas. Só que, por favor, entrade, seguídenos en A Voltas co Prato e as 66 dos 100 primeiros programas, noso libro A Voltas co Prato. Begoña,
A ver, todas non están, pero bueno. Non, home, pero van Vamos pouquinho a aquí- pouco, van Bueno, subindo. claro. Van subindo, a ver, nós vamos... Eu digo todas para que a xente entre. E digo, Moi ben. están todas. Despois falta algunha. Pero bueno. Pero están as recetas bonitas. Están chulas. Claro. Mira, vamos aquí, ahora vamos a botar un pouquiño de viño. Ajá. Que, por certo, Vale. hai moita xente que nos di quero a receita de tal, e xa subimos ao momento. Claro, eh. subímola, sí. Non se non las piden, subímola. Ai. Mira que ben a recende. Por exemplo, se Ahora agora vamos nos... a engadir. Se agora nos din, queremos os fideos... Vamos a seguir con boi engadindo un man pouquiño de mar de vergoña, vai. de fondo de marisco, vale? Hola. Ahora vamos a ir colocando o boi, Por que lle tiñas as patas do boi antes? porque xa lle van dando saborcete. Ah, Así, vamos a colocar, que nos quede guai. Aí, e agora vamos a facer así. Vamos a engadir un pouquiño máis, porque está o lume un pouquiño alto. isto vai ca Aí. casca, co interior e todo, non? Vai con todo, sí, sí. Igual que os arroces de centolo, non sei se comiches algunha vez un. Ai, sí. Que están boísimos. Sí, sí. A mí encanta o arroz de centolo. E tamén é un arroz que hai que non se pode apurar. Pero ten que ir o centolo acompañando o arroz. E isto é o mesmo caso. Vai ir acompañando o fideo, a cocción do fideo vai ir acompañando para que se mezcle moi ben cos xugos do boi e así ten moitísimo máis sabor. Pois esa é a pregunta de concurso para a xente que está na casa, 50 euros en xogo. Que tipo de fideo utiliza a deusa da trepa? Fideo furado. Fideo furado. Fideo furado. Fideo furado. E agora vamos a botar... Dille. Fideo furado. 664 434 19 chamade ao Voltas co Prato, son 50 euriños, Só me Mira. tedes que decir... Fideo furado. Aí está. Vamos a engadir agora a salsiña esta que temos do cacho. Claro, é que eso... Isto é sabor puro. Eso é sabor puro e duro. Sabor puro, entón hai que aproveitalo sempre. Hola. Aí vai. Así. E agora vamos a engadir un poquinho de sal. Un pouco, moi pouco, non? Non moito, sí. O sal que che pide o corpo. Ah, vale. Un No, eu dicía pouquiño- porque non vexa salgado. Non ten que ver. Nada. Ten que ver que o animal está salgado, Sí. pero non os fideos. Vale. Entón hai que salgar o fideo que tamén. ben hule, ver. Mira. Buah. Depois vou facer un alioli de allo negro Ah, para acompañalo. moi ben. Vale? Que che parece? Vai ben, dixo que en 7 minutos que estaba feito. Sí, isto está feito. Pouco lle queda xa. Marchamos mentras tanto con Xuli Mato, deixamos a Begoña da trepa. Ah, xa botaba ben estas cousas, Sí, verdad. Ai que sí. Sí. Home, xa sabía. No, Bueno. mira, non. Ensaladilla. Vale. Mira, pai. Mira que taza cunha maonesa que fixen, como enredabas moito ali, dixen, vou adiantando, porque senón despois pilla o toro. Pillamos o toro. Unha maonesa que a ver se sabes o que lle botei. A ver a que che recende. A Lima. A lima. Pois sustituimos o... Botaches, mas digo que lle botaches. A ver, Relaches a Lima, porque dá máis olor. pois non. Botei o zume. Ah, que pena. Pensei que viñas máis espabilado. Sí, pero bueno, a veces sabes que me pasa, porque as túas receitas non acertan. Bueno, mira, aí teño por outro lado un poquinho de manteiga, como Sí. non, na túa honra, vale? Sí, sí. No, na túa, que na miña. No, na túa, que sei que botabas de menos. Sí, ó. É un pan de brioche. Porque pouca manteiga leva tamén, non? Bueno, pois isto xa leva. Vale, entón, mira, ahora vamos a facer unha rebanada ben gorda, vale? E vamos a abrir un pouquiño pola mitad. Só así. E agora isto vai pa aquí, Oh, mima! vale? Mima o que aí botou? Botou unha rebanda de pan brioche que xa leva manteiga con máis manteiga. Con máis manteiga, pero eso xa che dixen eu. No, pero non sabía. Que animal? Por fin, podo escoitar eso. Poñedeme outra vez, por favor. Que animalada, Bueno, É hora do Arzúa. Arzúa. isto estaba preparado. Eso non che val para nada. No, non estaba preparado, pero... Pois tú estás moi ben, estás a todo, Bueno, É que son unha compañera moi rápida. non acompañar, sí, se foras ti así, estabas ainda con... Que animalada, Bueno, ves, botamos un pouco, se nos gusta con máis manteiga, podemos incluso enchoupar e case fritir na manteiga. Eso pero bueno. está moi bo, dalle moito sabor. Vale, e despois neste burato que nesta raja que lle fixemos vai ser como un peto que vai recibir a ensaladilla. Ajá. Mira, aquí teño Cebola encurtida, a non? cebola que cortei, esta xa leva un par de horiñas, vale? É increíble o de como potencia a Isto cor. ten mitad de auga, mitad de vinagre, Ajá. vale? Con que? Con vinagre? Ah, vinagre e agua, perdón, mitad agua, mitad vinagre. Vale, vale. E aquí temos despois para decorar un pouco de ceboliño, que xa o vou ir picando ben picadiño tamén. A ver como vai isto. Que mira, xa empeza a dourar, mira. ves? Xa queda douradiño. Xa queda douradinho. Coronado. Xa se lle ve aí que Despois ten vai pouco. recibir, Mira. vamos a botar xa un pouco de ceboliño dentro da ensaladilla tamén. Ajá. Este aquí xa vai para a ensaladilla. E o resto vamos a utilizar para botar por riba. Bueno, parece que... Como ves?
Bueno, Parece que xa me leva un pouco máis a idea. non son as... Cantas langostas comiche? Ainda comín, Sí? Ainda comín, Se tivera que calcular as que comín, non serían poucas. No, verdad? Non serían poucas. Pero bueno, teño que dicir que están máis ricas as nosas. Hombre, non hai color. Sí. Porque a langosta dá augas moi quentes. Moi quentes. A langosta é un animal que me gusta ¿ves? o frío. Esto é o que buscamos. Este dourado. Esta fermosa, cor... Dourada. Eso é. Marcha con Begoña, teño que repartir cartas. Ai, que ganas tiña de repartir cartas, Begoña. Xa. Sí, non sabes ti as ganas que tiña de repartir cartas. É así. Hola, que tal? Boa tarde, Rosa. Hola, Rosa. E non está. Ai. Sí que está, sí que está. Rosa da Merca, como estás? Ben. Bueno, Aquí levando. Como? Levando regular. Como? Regulando pouco a pouco. Ah, vale. Vale, regular pouco a pouco. É que non te escoitaba moi ben, desculpa. Bueno, por 50 euriños tesme que dicir que tipo de fideo utiliza hoxe Begoña Vázquez. Puto fideu curado. Moi ben, aí está un aplauso para Rosa da Merca que leva os 50 euriños. Moi ben. Ben, Rosa, pois... Si, eu dicindo... Ahora teño que coller a revista. Teño que mandar coller. Ah, a revista non será o libro. O libro sí. Bueno, o libro, sí, o libro. Teño que mandalo coller. O libro. Eu non podo, teño que mandar aos meus fillos que me vayan buscar, porque non me paso tempo aquí na cama. Pues. Pero escoita unha cousa. Se se ten que levantar o fillo a ir polo libro, tampouco pasa nada, Que pois está. Que se levanta e que vai polo libro. O importante é que teñas o libro, vale? No, sí que me van os meus fillos cando teñan que viñan do traballo, algo que me vayan a buscar. Por eso digo. En Orense. Por eso digo, bueno, pois mandamosche un bico moi grande, recupérate, vale? Xa nos veremos, vale? Un bico. Igualmente. Hasta loguiño. Moitas grazas, Chao. Chao. 50 euriños que van para a Merca, para a Rosa, que a ver se pode vir un día cando se recupere aquí Claro, o programa. vente. Claro que sí, que nos traigan unha receta de ali da Merca. É o libro. E o libro tamén. Bueno, estou facendo ese alioli. No, ti tamén eres a leche. Que che pasa? Digoche que non a estou escoitando ben e empezas a darlle ao batedor. Pero xa non está. No, pero antes, xa o estaba facendo. Pero porque eu son así, que quer que lle faga? Ah, claro, sí. Bueno, mira, estou facendo agora un alioli de allo negro. de allo negro, sí. Sí. Unha ajonesa negra. Yo nesa negra. Que os fideos, por certo, xa están grandes, O mirmo. Acordaste? 200 de aceite, un ovo, 2 dentes de allo e un pouco de sal. Moi ben, viches, ostras. Ainda non desaprendiches. Así que es en primeiro de cociña. Oiches, por aí... Tarde subes. Por aí abaixo está escrito tamén unha monde de limón, Pero levaron má. Ai, xa, levaron. Xa me din conta, Sí, pero bueno, levaron hai que má. engadirlle tamén se queredes un Un pouquinho pouquiño de limón, porque o fideo quedalle moi ben o limón, É certo. Vou deixar a Begoña e imos falar con Olga de Soutomaior. Veña, vamos para lá. Vamos! Hola, gente para acá. Ai, Olga. Como estás? Ben. Sí. Eu teño que dicir que... Que? Cambiaste de idea, guarda. Non é que cambiase de idea. Porque o de Begoña ten moi bo aspecto. A verdad que sí. Pero de Xulio xa me ganou. A que sí? Xa un pouquiño máis que diste, bueno. A que sí. Vamos. Hai que probar. Hai que probar. Estánse vendo aí as dúas Pero receitas, miras- claro. O de Begoña xa se viste solo porque é son os fideos, Hombre. con boi de mar, xa é algo que diste. Claro. Vale. Pero este, Ah, non? ahora vamos a probar. Non, vale probar ti. Ti no? Bueno, eu ao mellor cando remato o programa, ao mellor roubo un cacho, Xulio. Sí, non, Rouba, sí. rouba. Cando a xente non vexe que me cae Sí, mal, sí, claro. Cando a xente non vexe, roubo un cacho. Bueno, bueno. supoño que tes dudas, claro. Tes dúbidas do que vai ser. Sí. Teño. Pero bueno, vamos a probar. Vamos a probar este. Mira que teño, así que tiña dudas, Pois en 2 minutos chamote, vale? Veña, vamos a dar un aplauso a Olga que está con nós. Nos voltas co próximo con Xulio Marco. Como dice? Está troxéchera a ti, non? No, esta funciona moitas veces aquí, Sí. Sí. Pois eu, A ver, eu como non... Mira, estamos como se metendo. come isto? Isto cómese con cuidado. E con cabeza. A ver. Isto é un bocadillo, despois cóllelo e cómelo.
Claro. Vamos a ver, ¿qué problema hay con esto? ¿Qué lleves? ¿Qué lleves mal? No, problema ningún. Estou preguntando unha cousa moi básica sobre un prato. Como se come? Dixenche, agárralo así e meterle un bocado. Pero vai salir todo por fora. Pero é do que se trata. Canto máis te manches cun bocadillo é máis rico. Ah. Mira, ahora vamos a botar un poquinho de mayonesa por riba outra vez. Esta mayonesa que temos de Lima. Pregunta de concurso. No. No, pero teño outra. Queres que a faga? Veña, fai Parece che ben? Sí. Veña, pregunta de concurso para a xente que está na casa. Que tipo de pan que xa leva manteiga e Xulio Mato ainda por riba bota máis manteiga utiliza na receita de hoxe? Brioche. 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 Aí está Mira qué bonito, qué colorido, bueno, moi bonito, moi colorido. 664-483-419, chamade a voltas co prato porque temos outros 50 euriños para mandar a xente da casa como a Rosa da Merca. Vamos a pedir á xente que lle aplauda a Xulio Mato. Veña, vamos con Begoña. Vamos con Begoña. A ver, Begoña, que fixeches logo? Por metín os fideos no cacho. Ajá, Vale. aí. Sí, ahora vou poñer aquí neste platiño. Por si non tiñas a... É un modo de presentación, Xa sei, que tamén xa sei, muller, xa ten que sei. ser as cousas Xa sei. que sean bonitas. Como di o noso libro, idea de presentación. Home, claro, idea de presentación. Aí está, idea de presentación. Eso non di o libro, Así. eh? Bueno, estou como din os libros. Ah, Os libros. dixecho noso. Vamos a dar un aplauso tamén a Begoña Vázquez que o merece porque fixo unha presentación maravillosa. É pola presentación nada máis. E voulle pedir a Olga de Soutomayor que se levante e que veña probar. Un aplauso para Olga. Veña, Olga, vente por aquí. Vamos. Ale, vamos a probar. Vamos A ver, alá. a probar. A probar. Ponte por aí. Estánse pejando os dous como se foran nenos no cole. Amigos, increíble. amigos. Como sabes? Cando queiras, podes ir probando aí as dúas receitas. A ver se tanto os mete un fideos bocado, se queres, de eh. Xulio No, Mato, eso. Ui, mima. Veña, por 50 euriños, seguimoslle preguntando á xente da casa. Xa non. Iba a preguntar, pero xa non. Xa o saben. Imos a Ourense. José Manuel, que tal? Boa tarde. Boa tarde, cañotas. Como estás? Ben, moi ben. Por veña, por 50 euriños para mandar á capital das Burgues, que tipo de pan utiliza Xulio Mato? Brioche. Moi ben, un aplauso para José Manuel de Ourense. Moi ben. 50 euros que levas. Vale, gracias. Gracias a ti por chamar, un bico grande. Chao, chao. Hasta loguiño. Chao. Chao, José Manuel. Chao. Bueno, pois é o momento de Olga de Soutomayor, dade máis mans cociñeiros. Ai, que momento máis bonito volver a collervos as maus. Sí. Para saber quen gaña e quen Ai. perde. Quen sigue sendo un desastre. Deixade de pejarme, por favor. É que botámoste moito de menos. Imos alá. claro. Olga de Soutomayor. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Fran. Fran, son eu. Ai, Fran. Julio. Sí. Xulio Mato! Aí está. Sí. Don Xulio Mato. Bueno, señores, nos marchamos. Que en cuatro unidades. Ahora que le vemos mañana con máis receitas, como sempre, aquí. Na voltas co prato de televisión de Galicia. Chao.